forma de transmitir sensacións, de contar historias. Eso eu creo que podedes ver con estas magníficas fotos que están nas paredes, que son as fotografías casi todas, prácticamente, as que se presentaron. Por certo, fotografías que ven de destinos de toda Galicia. Eu creo que este é un concurso que pouco a pouco vai se consolidando, sobre todo na súa implantación territorial por toda a comunidade autónoma, que creo que tamén é importante. E tamén, para mí é importante este concurso porque, bueno, de alguma maneira é un concurso feito no meu instituto, no instituto que eu estudiei, que inaugurei, porque a nosa promoción empezou no ano 76, fomos os primeiros en inaugurar este instituto. Ahora onde estamos estado descoberto, porque facemos gimnasia, estas cousas que se contan. É importante porque tamén é un acto que se fai no meu barrio, no barrio de Monelos. Eu son un rapaz de barrio, reivindico, ahora non vivo no barrio, por outra razón, reivindico os meus orixes de Monelos. Aquí acuñamos iso da República de Monelos, da República de Monelos, que por os bebés xa non están pronunciando, da República de Monelos. Entón me sinto republicano de Monelos. E outra das satisfaccións é tamén participar en un acto no Instituto de Monelos que sabemos que un dos referentes a nivel de ensino, un dos referentes da calidade que existen en estes momentos en Galicia e sobre todo na Coruña. Eu non teño fillos, pero amigos ás veces chaman e piden: oi, ti, que tes influentes en Monelos, que tes recomendacións, consigues unha plaza e tal. É posible. Todo é por aí. Pero, efectivamente, hai unha demanda. Hai unha demanda pola calidade e polo referente que supón o Instituto de Monelos. É como, mellor expresor Pino, que o ensino público sea un referente, eu creo que é bom para todos. Ao fin e ao cabo, o que se paga cos impostos de todos, que repercuta na calidad de todos, é tamén positivo. Bueno, no capítulo das gracias, que é onde é o máis satisfactorio, poder das gracias, pois a xente como Pedro Vasco, que levanos asistindo e colaborando a súa maneira, xente como exalumnos como Manolo Fernández Blanco, entre outros, dar as gracias tamén á Fundación Caixa Galicia, que colabora tamén nos premios, dar as gracias á Xosería de Mago Mundo, que a verdade é que unha xenerosidade total colabora tamén no diseño de todo o que é a imaxe corporativa dos premios. Bueno, dar as gracias a Blas, que é o dirixente dos exalumnos do instituto, que é un pouco a alma mater de toda esta actividade. Darle as gracias, como non, a Tino Fraga, que foi o que inspirou todo isto, e o que dirixe, o que leva o timón desto. Dar as gracias á representante do Concello de Coruña, Manuel Xebrado, que este ano, a verdade, que se portou moi ben con todos os premios. Dar as gracias tamén á Dirección Xeral de Xuventude da Xunta de Galicia, que tamén axudou a difundir o premio. E, por suposto, dar as gracias á Diputación da Coruña, que aquí está a Salvador Fernández Moreira, que está representado por o meu amigo Pepe Nogueira. Pepe Nogueira e eu nos conocimos cando estaba nacendo a autonomía de Galicia, nunha situación, a verdade, moi interesante, nunha campaña electoral, cando as campañas electorales tiñan xa algo, un certo aire romántico, con menos tecnoloxía, con menos parafernalia como ahora, un pouco máis artesanal, máis voluntariosa, cando estaba nacendo a democracia, estaba nacendo a autonomía. Moitos temos ilusión en ese proceso. El, no seu papel do Partido Socialista, eu como fotoxornalista, coincidimos aí, tuvimos unhas experiencias moi agradables. Entón, bueno, que este Pepe Nogueira representando a Diputación de Coruña para facer entregar estes premios, para mí ten, ademais, ese factor personal de agradecemento. Bueno, como ben dixo Tino, os protagonistas somos rapaces, creo que están todos esperando saber que son os premiados, que se levou a cámara, que se levou a salón, que se levou a casarnos, e non vamos a torturarlos.